A Deputación de Pontevedra seguirá apostando polo cinema galego e en galego co apoio nesta ocasión a nova película de Ignacio Vilar. María Soliña 2.0, protagonizada pola xoven actriz Andrea Santos, traerá ao presente a figura desta popular personaxe feminina. A pregunta é, exisa María Soliña, esa muller que loitou por ser libre, que loitou contra os turcos, que queimou a Inquisición, se esa María Soliña aparecenos agora e vive como muller neste momento con nós, que problemas tería para ser unha muller libre? Bueno, pois a película é unha resposta a eso. O apoio económico á produción audiovisual en Pontevedra en xeral e a esta longametraxe en particular ten, segunda a presidenta da Deputación, un triple obxectivo, comezando por servir de soporte ao cinema feito aquí por xente de aquí. Tamén o considera unha maneira de pôr en valor o cinema como medio para dar a coñecer o territorio. Para o ano que ven, por primeira vez en Fitur, vai haber un espacio dedicado ao turismo ligado ao cinema. E a provincia de Pontevedra quere ser unha referencia. Está claro que todos os films que poida visibilizar a xente, que se poida ver o territorio onde se desenvolve, ten unha enorme capacidade para atraer a novos visitantes e para convertir a nosa provincia nun gran plató. Por último, é unha aposta máis por dar visibilidade ás mulleres destacadas da provincia. Eu creo que é importante pôr en valor estas mulleres na clave actual, que eu creo que é importante tamén, que as historias de mulleres non son historias só pasadas, son historias presentes, pero sobre todo teñen que ser historias futuras. O filme, en fase de preproducción, rodarase en localizacións de Pontevedra, Cangas e Vigo e farase íntegramente en galego.